¡Necesito consejo! O consultorio de noche, mucha. Escríbenos. Gracias, Toño, por esa conexión. Muchas gracias. Aquí estamos una semana más, no consultorio de Mucha de Nocha. Hoy tenemos aquí una carta de un amigo que nos escribe Manolo de Rivadavia. Manolo de Rivadavia, vamos a ver qué o qué nos di. Y a nuestro amigo, escríbenos. Muy bien. Leo la carta. Hola. Hola, Manolo, ¿qué tal? Cando vayamos a Rivadavia, pues pajas urbiños ali na zona dos judíos e xa tomamos a ojearse. Venga, outra carta, vamos. Outra carta. Outra carta, si non limos esta, muller. Pero di, saludou Manolo e non respondemos. Non, home, saudou na carta, pa. Veña, outra carta. Oh, no, vamos a seguir que vou ler a carta esta. Hola, nuche mucha. Hola, media hola, porque eu son mucha e le nucha. Hola, Manolo. Otra carta. O meu problema é... Otra carta, como non sei que envidia. Otra carta, esta aquí. Teño, é por apurar, porque teño ganas de... Ten que ir con ritmo, esta sección ten que ir con ritmo. Vale, venga. Ritmo de la noche. Vamos allá. O meu problema é alopecia. A quen? Alopecia. O problema de Manolo é alopecia. Ajá. Que... Pois, bueno, Manolo, pois... Cuidado, Contéstalle ti, porque o... A ver, ti non sabes o que é alopecia, non? Hombre, por favor, se queres falo eu, era por deixarte falar algo, sí. Non sei o que é alopecia, é unha... Sí, claro. Tío, que desconfiar así dun hermano que non ten uns estudios mínimos. Ti pensas que... Déxame falar a mí. Se non te conocera, tío, que non sabes o que é alopecia, que sí, verdad? Que vergonza me está dando que teñen terte como hermano que creas que eu non sei o que é alopecia, por Dios. Non sabes o que é, verdad? No. Pois para iso. A ver, alopecia é cando che cae así o cabelo, o pelo, bueno, que te vas quedando calvo. Vas perdendo así todo o pelo, todo, entón, bueno, pois... Moi ben, pois cando caer o pelo, perder o pelo. Perder o pelo, sí. Onde? Manolo, onde perdes o pelo? Supoño que Manolo que o perde na cabeza, digo, eu non sei. No, xa, defirma onde, en que sitio, no coche, no traballo, na parada do bus, igual... Dichete de conta, ai, perdín o pelo. Claro, pero que, a ver, o pelo non se perde todo así de golpe nun sitio, non? Ai, que é o meu pelo aí? No, vai chequendo pouco a pouco, vai chequendo os poucos. Xa, que xa vai pasando. Ah, moi ben, pois temos a solución para o teu problema, querido. Déxame que conteste eu isto, non? Querido Manolo, temos o teu problema. Solución para o teu problema. Según che vai caendo o pelo, vas con unha bolsa destes dos congelados. Por exemplo, unha bolsa de plástica, de flim, papel de flim, calquer cosa. Levas e según che cae o pelo, vas apañando e jardando. Jarda. E despois, cando chegas a noite a tua casa, dille a tua muller, porque un é moi difícil de pejar ben no sitio. Pos o pelo co superglú, Lotiti. Calquer pegamento bueno. Xica, cola, calquer cousa, vale. Ti vas pegando os pelos. Olle unha cousa, non uses pegamento de barra dos colegios dos nenos, que é unha mierda. Esa non. Porque aparte a chover, despois, sabes, benche pozo e está recicho. Venga, pero a ver, o remedio non está mal, pero, dicir, o pelo non vai caendo así, como dicía, non cae todo o golpe, cae de un en un. É dicir, o pelo vai caendo de un en un e ti non te das conta cando che cae. Ah, moi ben. Se cae de un en un, o que tens que fazer é poñerlle un cascabel a cada pelo. Ben, unha xouxere, poño unha xouxere. Pareceme moi correcta esa indicación, unha xouxere e un cascabel. As dúas cosas, pa enterarte cando cae. Clon, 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 vai un pelo. Vale, moi ben. Ben, Manolo, escoítame, vou te dicir o consello. O que tens que facer, hoxendía xa hai outras técnicas. Técnicas máis innovadoras para estes casos, no caso da alopecia, que son os inxertos. Inxerto, correcto, pareceme moi boa a cousa que digas un inxerto, correcto, non o pensaré eu. Un inxerto, por exemplo, unha pereira. Unha pereira... Unha pereira. Vamos poñer unha pereira. Pois a mí parece moi máis correcto inxertar unha pereira. Pero a ver, que non falo dunha pereira, eu falo dun inxerto de pelo. Pois pelo... É un pelo para que o queres, que non che vai para nada. Xa que non tens pelo, inxertas unha pereira, mira ti, dache peras, dache sombra. E se che gusta poñer sombreiros, non tens que poñer un, cójalos todos. Xa, Correcto, Manolo. Ben, pero, é dicir, vai ter problemas nas cervicais se pon unha pereira, non? Entón, pois, non o veixo ben. Si, e sobre todo castronadas, porque lle veñen os rayos a... Eso, ten que ter moito cuidado. Non é moi importante, tanto para tronada como para cervicales, podar en noviembre e en outubre, millón. Vale, pois pareceme ben, miña, anda. Pois nada, Manolo, pois nada, gracias por mandarnos cartas. Seguidenos enviando cartas para que vos contentemos. Estes son os nosos consellos dos. Veña, veña.